Non hai cousas vellas nin novas, hai soamente cousas vivas e mortas, e non as determina a idade, senón o sopro interior que as anima. Ramón Otero Pedrallo naceu en Ourense en 1888. Da súa familia e estancias na casa de Trasalba, herdou o liberalismo e sensibilidade coa lingua, a paisaxe e as historias que enxerían as súas obras. Xunto a compañeiros como Vicente Risco, Florentino López Cuevillas ou Losada Diéguez, forma un grupo de inadaptados e comeza o seu interese pola política, fundando o Partido Nacionalista Republicano, participando no galeguismo das Irmandades da Fala e a revista Nós, e sendo tamén protagonista na travesía que rematou en 1936 coa aprobación do Estatuto de Autonomía. En 1924, co seu relato premiado Pantelas, Home Libre, comeza unha prolífica obra que irá aparecendo case sen interrupcións. Escrito na néboa, Os camiños da vida, Arredor de sí, De valar, O mesón dos ermos, e ensaios e artigos na revista Nós, onde deixará fondas e intelixentes mensaxes sobre a paisaxe xeográfica, cultural e de sentimento de Galicia. Os poetas abrazaron a tristura da aldea galega, amaron as artes do esquecido pobo, e por unha maravillosa rautada de intuición, descubriron a esencia de Galicia e colocaron a súa patria no verdadeiro horizonte. A súa prosa elegante e moderna, que viste de épica ao pobo máis ligado á terra, valeulle a consideración de patriarca das letras galegas. Chega á última etapa da súa vida sen deixar de escribir e falar en tribunas con esa exaltación emocionada de Galicia e coa ilusión posta nos máis novos. Antes da súa morte, en 1976, Otero Pedrallo, o último sobrevivente desa fecunda xeración, convértese xa nun símbolo. O Premio Otero Pedrallo instaurouse en 1977. Promovido polo Goberno galego e as 4 deputacións provinciais, ten como obxectivo perpetuar e honrar a memoria do propio Otero, así como recoñecer o labor de contribución eminente á cultura e promover os valores propios de Galicia e as obras que leven á mellora da súa cidadanía e institucións. As deputacións son as encargadas de convocar cada ano e de forma rotatoria este galardón. Dende ese 1977 que recibiu o galardón o escritor Carlos Casares, a maioría dos autores destacados das nosas letras foron premiados co Otero Pedrallo, e o caso de Xosé Filgueira Valverde, Isaac Díaz Pardo, Antón Fraguas, Manuel María e Uxío Novoneira, Xosé Luís Méndez Zarrín, Xosé Neira Vilas, e en 2019, exaequo, o historiador Ramón Villares e o escritor Paco Martín. Tamén nomes doutros eidos, como a música, o xornalismo, a política ou a arte, como foi o caso recente en 2016, co premio otorgado a Cisclo Manzano e Manuel Buciños. Foron tamén moitas as institucións da cultura galega que resultaron premiadas, como o Instituto da Lingua Galega, o Museo do Pobo Galego, a Fundación Barrié ou o Museo de Pontevedra, dependente desta deputación, e que acadou o premio en 1993. Máis recentemente, na última edición, foron as 4 fundacións vinculadas á revista Xeración Nós as que se distinguiu con este premio: a Fundación Otero Pedrallo, Fundación Vicente Risco, Fundación Losada Diéguez e Fundación Castelao. Moitas entidades, moitos homes representantes destacados na nosa cultura, pero poucas as mulleres recoñecidas e premiadas. Non foi ata 2017 cando unha muller recibiu por primeira vez o Otero Pedrallo. A cineasta e académica Margarita Ledo Andión converteuse así na primeira muller galardoada con este recoñecemento nos 40 anos que levaba entón o premio. A Deputación de Pontevedra foi entón a institución anfitrioa que acolleu a súa entrega. A Margarita seguiron yo ano seguinte as escritoras Antía Cal e María Xosé Queizán. E na presente edición, o xurado reunido nesta mesma Deputación de Pontevedra o pasado novembro decidiu outorgarlle o Premio Otero Pedrallo 2021 ex aequo a Rosario Álvarez, presidenta do Consello da Cultura Galega, e Menchu Lamas, artista plástica, membro da Real Academia Galega de Belas Artes. Poida que neste momento, nalgún recanto de Galicia, estea morrendo un vello que leva consigo un caudal de palabras sonoras que xa ninguén fará coñecer. Poida que noutro naza a estas horas o home ou idea que transformará en novo sentido a historia. E pode que a que naza sexa muller.